a verdade é que estas son das miñas preferidas de Castela. A primeira Jota del Guijar e despois un título maravilloso, chamase Señá María, no mate usted el pollo. Es una jota en Castilla. Muy bonita, aunque no lo parezca. tradicional que temos non solamente nestas bisbarras, sino en Galicia inteira, que existe de Coruxo, pois que temos un enorme cariño. De feito, cando empezaba con a Valentía, pois xa existe de Coruxo, xa tiña dous álbumes maravillosos. Pois antes de darlles paso, imos rematar con outra peza.